Moi boas, Damián, graciñas por atendernos neste momento da tempada e despois deste parón que ven aí o partido da Real Sociedade. E creo que un momento, non sei se é importante para ti, non? Despois dos últimos partidos tivieches un comezo de temporada sen minutos, sen oportunidades. Estes dous últimos partidos trocaron un pouquiño o panorama, non? Buenas, que tal? Bueno, sí, como ti dis, levo nestes dous partidos xogando todo, chego con máis confianza a este tramo da tempada, pero bueno, penso que aínda nos outros partidos non xogaba, tiña a mesma confianza que agora, sabía que iba a chegar o momento e aquí estamos con moitas ganas de domingo. Sí, señor. Cando un pasa por esos períodos, que con Claudio é bastante habitual tamén, non? Porque sabemos todos que rota moito e hai períodos de xogar máis e períodos de xogar menos. Pero cando un pasa por eses períodos, fai un poquinho máis de autocrítica, de dicir que é o que podo facer máis para ter minutos ou non? Sí, claro, se non xogas é porque algo estás a facer mal ou tamén hai mérito de outros compañeiros de posición e, bueno, algo hai que facer para cambiar as dinámicas que te metan a xogar e, bueno, eu agora encontrome nun momento moi bo e esperamos que así siga. Es consciente de ter feito algo en concreto? Bueno, obviamente non é a cousa só, pero es consciente de ter feito algo para que trocase esa situación? Non, algo en especial non hai nada. O que sí, sempre seguín coa mesma rutina, sempre facía o mesmo antes do entrenamento, despois do entrenamento, entón sabía que cando chegase a oportunidade iba a estar preparado e así foi. Unha obviedade é que agora tes máis competencia polo tema de Hugo. Hugo, non o coñeces, pasou a xogar un poquinho máis na túa zona, quizáis, obviamente non sodes iguales, pero na túa zona. Sorprendeute ou non? Ti coñeces a Hugo moi ben, sorprendeute que el xogue aí, nesa zona? Non me sorprendeu porque é un xogador, tanto el, como Ilais, como Fran, como Miguel, que poden xogar nesa posición, que poden desempeñar un bo papel para o equipo. Iso non me sorprendeu, penso que un ou outro, entre todos os da posición, nos facemos mellor porque todos queremos xogar e a competencia é máxima e queremos entrenar mellor, xogar mellor, cuidarnos máis e penso que é bo para todos. Pediuche consellos? Ou non? Non, nin el consellos a min, nin eu consellos a el. Si que cando tiven a oportunidade de xogar contra o Pau, si que viu e deume ánimos, somos amigos de toda a vida e é algo chulo. E hai partidos para todos? Sodes unha posición que este ano tamén porque xogou Miguel e tal, sodes unha posición con máis xente. Hai partidos para todos, ti queres? Sí, penso que hai partidos para todos. Obviamente todos queremos xogar todos os partidos, pero o míster dá oportunidades e hai que intentar aproveitalas ao máximo para xogar os máximos partidos que se poidan. Penso que sí, penso que hai partidos para todos, temos 3 competicións, agora ven un período de moitos partidos e penso que hai partidos para todos. O día do Pau, aparte desta situación que estamos a falar, viñes de non xogar, é un partido especial tamén, non? A volta a Europa, en Balaídos. Como vive iso un canteirán, unha persoa que, non sei se, a etapa anterior en Europa, non sei se miraches partidos, como... Sí, eu sí que mirén, era infantil de segundo ano, bueno, miraba moitísimo, iba sempre a Balaídos, iba de recolle pelotas, ainda me acordo, contra o Ajax de recolle pelotas. E, bueno, é moi especial o partido porque é un ambiente diferente, en Balaídos, bueno, todo bastante diferente. Bueno, había moitas ganas de ese debut en Balaídos. Bueno, foi con a vitoria. E personalmente xogar en Europa co Celta, supoño que é algo moi... Sí, algo moi especial porque, bueno, levo aquí casi toda a vida, son especiais todos os partidos, pero, bueno, é verdad que se sumas que é un partido de Europa League, pois todo suma. Sí, señor. Foi importante esa primeira victoria, non? Porque está costando moitísimo gañar partidos. Vos plantexades
Preguntades por que está pasando iso? Non nos preguntamos iso, levamos moitos empates, 2 derrotas, bueno, esa vitoria contra o PAOK, penso que levamos bons partidos, estamos entrenando ben, sabemos que temos que seguir coa rutina, con esa dinámica, nós sempre que chegamos ao partido queremos os 3 puntos, non se están dando, pero bueno, penso que van a chegar. E cada partido aumenta un pouco esa presión ou non? No. En Liga, digo, sobre todo. No, para nada, porque iso, tivemos o partido contra o PAOK que sumamos 3 puntos, é verdad que nunha competición diferente, pero bueno, sabemos que vai haber máis partidos, máis oportunidades. Ven agora a Real, que choca un poquinho, non? Así a situación igual do Celta, pero tamén a da Real choca bastante, non? Porque ten unha plantilla de moito nivel, ten xogadores de moitísimo nivel, está incluso máis por debaixo da nos, aínda que gañou un partido. Choca bastante esa situación, non? Bueno, sí que é verdad que a Real adoita estar en Europa, é un equipo con un gran plantel, pero bueno, van 8 xornadas, non? Pode ser, 8 xornadas, isto ainda é moi cedo, quedan moitísimos partidos, ao final o nivel da Liga é moi alto, hai equipos moi bons que, bueno, tamén teñen as súas bazas e tamén puntúan. Sí, vamos un poquinho esa, non? A competitividade que hai dentro da Liga, non? Que o que se fixo ano pasado non é tan sinxelo facelo, non? Sí, tal cual, o sea, é algo moi complicado meterse en Europa, que os equipos da Liga están moi ben traballados e notase. Nese sentido, comparando o ano pasado con este, trocou o funcionamento do grupo? No colectivo, digamos, obviamente hai matices en cada partido, pero no xeral, dos adestramentos, trocou algo? Non trocou nada, o que está claro é que hai máis partidos, hai xoves, domingo, entón a dinámica pode ser diferente porque non podes entrenar igual, claro. Pero en canto ao grupo non trocou nada. A mensaxe de Claudio foi chegando nítida ao vestiario, non? Sí, como sempre, todos os domingos sabemos o que temos que facer, ou os xoves sabemos o que temos que facer, el traslada esa mensaxe que penso que lle chega a todos e é moi importante que así siga. Importante, bueno, ia dicir renovación, non tanto renovación, pero ter esa garantía de que Claudio non ten ese final de contrato este xuño, é importante para o grupo, para esa tranquilidade, ou non? Sí, é importante, non sabemos que el, bueno, lle gusta estar aquí no Celta, nos non nos metemos no seu contrato, disfrutamos toda a semana con el, co seu corpo técnico, iso, queremos chegar os xoves ou o domingo, como sempre, intentando ir a por os 3 puntos, como eles. Ese matiz que metiches do corpo técnico tamén é importante, quero dicir, todos temos a referencia de Claudio, porque é o que dá cara e o que fala, pero hai un corpo técnico detrás que é moi importante, non? Tamén para vos, no día a día, sobre todo. Claudio é a visibilidade, pero hai xente moi importante detrás, sabemos que está Borja, Areal, Poti, Nando, están todos aí traballando día a día coas súas facetas, coas súas funcións, pero que tamén son igual de importantes como a Claudio. Perfecto. Falábamos antes de contratos, o de Claudio, que obviamente non é cousa vosa, o teu está bastante claro, non tens ningún problema por ese lado, non? O contrato tes perfecto. Perfecto. Quería preguntarte sobre un tema. Estás falando bastante sobre os asentes, a súa influencia sobre a xente nova, sobre se cando se coñen os xogadores, collen asentes moi novos e demais. Ti como sentiches esa etapa? Quero dicir, ti sentiches presionado en algún momento por esa situación? Non, eu para nada. Eu sabía que quería estar aquí desde o primer momento que cheguei aquí, para nada me sentí impresionado, nin nada polo estilo. Pero me refiro máis, non tanto por marchar ou quedar no Celta, senón por coller un ou outro asente. Non. Te veches 30 asentes que che viñeron detrás? Non, porque, bueno, levo dende xuvenís con el, eu sabía que el, bueno, levaba buscándome desde infantiles, tiñamos xa boa relación con el, con meus pais, con el, entón non había problema, hasta ahora que estou con el, sigo contento,
de momento estou moi contento con él e con eles, bueno. E non che plantexa nada, que decir, non te chegan ofertas que digas, tío, hostia, teño que buscar, miras outros xogadores que... No, a verdad que non me chegan nada. Perfecto, moito máis cómodo, moito máis tranquilo. Sí, menos líos. Obviamente. Que che ia dicir? Acaba de anunciar a súa retirada Sergio Busquets. Sí. Non sei se, obviamente para todo o mundo, supoño que para ti tamén, xogando na súa posición, é un referente, non sei se é especial ou non especial. Sí, obviamente, seguramente o millor centrocampista, bueno, da historia non sei porque eu non vin moitos, pero dos que eu me lembro, seguramente o mellor. Obviamente para todos os que xogamos nesa posición é un fijo nos que nos temos que fijar, que é un espello onde mirarse, porque as cousas que facía tiñan moito mérito. E tes unha listaxe de mediocentros que teñas como de referencia ou non? Non teño unha listaxe, sí que é verdad que cada vez que miro un partido que me gusta moito mirar, fíjome nos mediocentros, a ver que tal, a ver que teñen bo, a ver que teñen malo, gústame moito iso. E analizar os rivais? Por exemplo, chega a Real, analizas moito, quer dicir, a xente que che toca preto. Sí. Máis alado que che diga Claudio, lóxicamente, de corpo técnico, a ti che gusta mirar e saber un pouco? Sí, gústame saber, bueno, penso que coñezo bastantes xogadores, sobre todo agora, bueno, en primeira é moito máis fácil que en primeira ref, hai máis medios para mirar, podes mirar o partido repetido, entón é máis fácil saber quen xoga, como que estilo de xogador é, súas virtudes, os seus defectos, penso que é máis fácil. Temos un novo Iago Aspas en potencia, entón. Controlas moitos xogadores, controlas moito... Sí, gústame bastante saber de quen está, onde está, que carreira fixo, gústame, esas cousas gústame, sí. Non che vou preguntar que queres ser de maior, porque todavía che queda moita carreira. Sí, queda moito. Moitísimas gracias, Dami, por atenderme, que haxa tanta sorte como nestes 2 últimos partidos, polo menos. Vale, perfecto. Gracias a vos.